Ben, boas a todos, benvidos ao pleno extraordinario. Antes de comenzar a orde do día, sí que penso que falamos en nome de toda a corporación tendo unhas palabras, porque recentemente foi o día da eliminación da violencia contra a muller. Gustaríame que as primeiras palabras do pleno foran neste pensamento de intentar erradicar esta causa e que a sociedade axude a ter conciencia desta situación e a erradicar este tipo de violencia que non ten ningún sentido. Vale. Mais alá comenzamos coa orde do día. Co primeiro punto temos o expediente de modificación de crédito 39/2023 na modalidade de suplemento de crédito financiado con remanente líquido de tesourería. Informa a secretaria. Bo día a todas e todos. Este expediente, como ben dixo o alcalde, o 1539/2023, trata dun expediente de modificación do orzamento do Concello de Cabanas, financiado con remanente líquido de tesourería por importe de 160.042,45 euros. Consta no expediente a memoria xustificativa da alcaldía da necesidade de suplemento de crédito, onde, entre outras, trataríanse de suplementar partidas de gastos de persoal, dedicacións e asistencias a órganos colexiados, suministro de enerxía eléctrica, partidas de facturas de mantemento de alumeado público e mantemento de Nadal, partidas de suministros de obras e servizos, gastos xurídicos e indemnizacións e partidas destinadas a servizos. Someteuse á Comisión Informativa de ata 14 de novembro de 2023, con ditamen desfavorable, ao que se incorpora o voto particular presentado polo concelleiro don Xosé Manuel Pérez Sardiña, que está reproducido literalmente no ditamen da Comisión Informativa. Ben, comenzamos turno de intervencións. Polo menos entendo o voto particular ten... Sí. Creo que é un pouco redundante, porque vai na liña xa do exposto no pleno anterior, bueno, no que é o propio pleno primeiro pleno de novembro, no extraordinario, e vai no sentido, un pouco de evitar incorporar remanente de tesorería para pagar os soldos políticos. Ese é a esencia do voto particular. Entón, pedimos que non se incorpore remanente de tesorería para pagar eses soldos, aparte que a nosa posición no pleno de organización neste sentido foi bastante clara. Nese sentido non creemos, evidentemente estamos en contra dese incremento. Nada máis, nos resto das partidas xa non entramos ou entraremos no debate, como sexa. Ben, eu como xa lles adiantei previamente nestes días, estamos a favor de deixar a partida 9.20 fora, desta maneira poder sacar adiante as outras, co cal votaremos tamén a favor desa emenda, co objetivo de que saia adiante o resto e saia coa modificación citada. Vale? Se alguén ten algo máis que dicir, e se non, procedemos ao señor Varela, por favor. Sí, bueno, por aclarar, entendo que se refira a 9.12, porque as retribucións de órganos de goberno e asistencia é a 9.12, non a 9.20. Desculpade, efectivamente, é a 9.12, perdonad. De gastos de enerxía e todas estas cousas, pero... Perdade o meu erro, efectivamente así, intentaba falar de memoria. Ben, non habendo máis... Se me permite. Non, quería engadir que en todo caso nos parece un pouco chapuceiro que despois de ter falado, debatido tanto en pleno como en comisión este asunto, que nos convoca a un novo pleno no que a documentación que se envía é a mesma. É dicir, entendemos que o mínimo debería de ser xa vir coa documentación emendada para aprobar este pleno. Tomo nota. Como lle dixen, xa vamos moi mal de tempo e ese foi o motivo polo cal non se modificou, xa que seguramente sexa o último ou penúltimo día hábil deste ano no que se estean pagando estas facturas, que se non foran este ano quedarían para o ano que ven, e o ano que ven volven as normas fiscais máis estritas para as entidades públicas e teríamos moitos máis problemas para facer esta operación que, polo outro lado, quedaría pendente igualmente. Entón, vímonos na situación de ter que apurar ata o último día case do ano para facelo, pero igualmente tomamos nota, vale?
Se vos parece, pois entón, se non hai máis intervención, procedemos a realizar a votación da emenda do voto particular do señor Xosé Manuel Pérez Sardiña. Vale. Repito novamente, a emenda consiste en deixar a 9.12.10.000 e a 9.12.23.300 de retribucións aos órganos de goberno e asistencias aos órganos colexiados fora da incorporación da remanente. Vale? A ver, o importe total da modificación tal e como está prevista nesta proposta son 160.042,45 euros. Retirando estas dúas partidas, quedarían 132.542,45 euros. Vale? Procedemos, polo tanto, a realizar a votación. Votos a favor? Por unanimidade, co cal queda aprobada a incorporación das remanentes, perdón, queda incorporada a emenda, e agora procedemos a votar a proposta da aprobación do expediente de créditos 39/2023 coa emenda feita e procedemos novamente, por tanto, a realizar a votación. Votos a favor? Por unanimidade tamén. Queda, polo tanto, aprobado o primeiro punto, o expediente de modificación de créditos 39/2023, e pasamos, polo tanto, ao segundo punto, que sería o expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos 2/2023. Este tamén foi un punto que falamos con anterioridade, son as facturas que estivemos a ver con anterioridade. Neste sentido, non sei se hai algún turno de intervención novo, demais. Únicamente, pois, neste sentido, dende o Grupo Municipal Popular e este Goberno, entendemos que a nosa posición vai ser a abstención, por lo que corresponde ao anterior Goberno aprobar as facturas e levantar o reparo xa que foi na súa legislatura. Non é que non nos opoñamos, simplemente nos abstemos. Nese sentido, non sei se alguén quere dicir algo máis. Nada. Bueno, pois procedemos entón a facelo. Votos a favor do recoñecemento extrajudicial de créditos pendentes de exercicios anteriores? Votos en contra? Abstencións? Vale. E, polo tanto, queda tamén aprobado dito recoñecemento extrajudicial de créditos pendentes. Sen haber máis puntos do día, polo tanto, procedemos a levantar a sesión. Vale? Moitas grazas.